Había moitas ganas de festa en Vilagarcía tras 2 anos sen poder celebrar a Festa da Auga. Tantas que nin as choivas nin as restriccións evitaron que miles de persoas se mollaran nas rúas da vila. Tras unha noite de moita festa, con DJs, discotecas móviles e barras por diferentes puntos da vila, os vilagarciáns viviron o seu momento máis esperado, a saída de San Roque, acompañado de novo pola veciñanza e visitantes. Centos de persoas acudiron ao traslado do santo dende a igrexa de Santa Eulalia ata a capela de San Roque, lugar onde tivo lugar o pregón. Este ano correu a cargo da xogadora de baloncesto local, Sara Gómez. A capitana do Cortegada mostrou a súa ledicia de ser a encargada de abrir a Festa da Auga tras a pandemia. El día de hoy está marcado en el calendario y en el corazón de todos los vilagarcianos como el día más importante del año. Es algo que llevamos viviendo y por eso es nuestro deber mantener vivo este espíritu y trasladarlo a las nuevas generaciones. No seu discurso, Sara Gómez tamén reivindicou o apoio ao deporte feminino e o fixo lanzando pelotas de plástico ao público animando os presentes. Unha vez rematado o pregón, a capitana do Cortegada encargouse de lanzar o primeiro cubo de auga e dar así comezo á Festa da Auga. Unha festa que este ano non contou con bombeiros nin con mangueiras, pero iso non freou aos vilagarciáns. Con agua dende os balcóns, xa sexa con cubos, vasos, pistolas de auga ou mesmo ca mangueira da ducha, a veciñanza de Vilagarcía encargouse de mollar aos presentes, da mesma forma da que se iniciou a festa hai case 40 anos. Nas rúas tampouco faltaron os caldeiros e as pistolas da auga, ademais de moito goce, disfraces e orixinalidade, xa que cada un goza da Festa da Auga a súa maneira. Tralo pregón, a festa volveu aos bares, onde se deron cita os madrugadores con aqueles que alongaron a celebración dende a noite anterior. A auga continuou sendo a protagonista acompañada con música, bebida, comida e, sobre todo, moito goce. Neste momento tamén regresou un clásico da Festa da Auga, o Freddie Mercury de Vilagarcía, que percorreu as diferentes barras da vila para animar os presentes ao ritmo das cancións de Queen. Para aqueles que aínda non tiñan ganas de marchar para casa, a festa continuou en Vilagarcía ata xa avanzada a tarde.